A que sabe a lúa? Os protagonistas: a tartaruga, o elefante, a xirafa, a cebra, o león, o raposo, o mono, o rato. A historia. Había moito tempo que os animais andaban a matinar a que sabía a lúa. Un día a tartaruga decidiu subir á montaña máis alta para así poder chegar á lúa. Dende ali estaba máis preto, pero aínda así non chegaba. Foi chamar ao elefante, o cal subiu ao lombo da tartaruga. O elefante intentou tocar a lúa, pero tampouco chegaba. Foi chamar a súa amiga a xirafa, a cal subiu ao lombo do elefante. Por moito que a xirafa estirou o pescozo, non puido tocar a lúa. Así que decidiu chamar pola cebra, a cal subiu ao lombo da xirafa. A cebra esforzouse moito, pero tampouco puido tocar a lúa. Decidiu chamar polo león, o cal subiu ao lombo da cebra. Cando a lúa avistou ao león, apartouse un anaco, e así tampouco esta vez conseguiron tocar a lúa. Chamaron polo raposo, o cal subiu ao lombo do león. O raposo estivo a puntiño de tocala, pero a lúa escapou. Aí foi chamar polo mono, o cal subiu ao lombo do raposo. O mono xa podía cheirala, pero de tocala nin falalo. Chamou polo rato, e o rato subiu por encima da tartaruga, do elefante, da xirafa, da cebra, do león, do raposo, do mono e dunha dentada arrancou un anaquiño de lúa. Saboreouno e doulle un bocado a cada un dos seus amigos. E a lúa soubolles talmente aquilo que máis lles gustaba a cada un deles. Colorín colorado, este conto está rematado.